Cando desde o Concello de Pontevedra me propuxeron facer a benvida ao maio 2009, sentín por unha parte un orgullo inmenso, porque é unha gran honra que pensen en ti para facela. Por outra, unha gran preocupación, pois teño escoitado neste mesmo estrado moita xente ilustre dando a súa benvida e, de certo, preocupa non estar á altura. Pero o máis grande que sentín nese momento era que quería, como pontevedresa e como galega, darvos as grazas. Hai moita documentación sobre os maios. O meu avó, o profesor Filgueira Valverde, levou xa no 1924 un premio na Festa da Lingua Galega por un traballo sobre a Festa dos Maios. Este traballo, xunto cos de Clodio González, Xaquín López de Soto e moitos outros autores, foi a base de estudo empregado na elaboración dun magnífico caderno didáctico titulado A Festa dos Maios en Pontevedra por Xosé Carlos Morgade Martínez. Nestas obras está todo escrito e estudado. Como maio pasou de ser unha celebración rural ás vilas, os distintos tipos de maio que se dan ou deron en Galicia, é dicir, as maias e os ramos de maio, hoxe desaparecidos, os maios humanos na Coruña, en Ribadeo, en Porto Marín, e os maios figurados, como o noso. Recoméndovos que lle botedes unha ollada, porque é realmente moi interesante e instrutivo. Imagino que moitos dos que participades no concurso de hoxe xa o coñecedes. O que non sei é se sodes conscientes de que estades a ser a salvagarda dunha parte importante do noso patrimonio inmaterial. Desde outubro do ano 2003, o patrimonio inmaterial está recoñecido pola UNESCO e é definido como, cito literalmente, os empregos, representacións, expresións, coñecementos e técnicas que as comunidades, grupos ou individuos recoñezan como parte integrante do seu patrimonio cultural. Cada quen participa na construción deste legado e os seus creadores e intérpretes medran co intercambio e a transmisión. Este patrimonio material concrétase no chamado patrimonio cultural inmaterial, é dicir, o conxunto de elementos, prácticas, procesos e representacións aos que se aplica. O patrimonio cultural inmaterial foi dividido pola UNESCO en 5 grandes grupos. E vos, os concursantes de hoxe, estades presentes en todos eles. Prestad atención. Primeiro grupo, tradicións e expresións orais, e ides nos facer disfrutar coas vosas coplas. Artes do espectáculo e a vosa representación aquí, neste mesmo estrado. Usos sociais, rituais e festivos, e festa é o que estamos a facer hoxe. Coñecementos e usos relacionados coa natureza e o universo, donde atopastes todos eses fiunchos, pampillos, margaridas, calas, se non en contacto coa natureza, obvio, e as técnicas artesanais que tedes aplicadas na elaboración dos vosos maios e coroas. Tamén recoñece a UNESCO que o patrimonio cultural e material se transmite de xeración en xeración, sendo recreado polas comunidades e grupos en función no medio no que se desenvolve, en función da súa interacción coa natureza e a súa historia, infundíndolles un sentimento de identidade e continuidade e contribuindo deste xeito a promover o respecto da diversidade cultural e da creatividade humana. Intercambio, transmisión, identidade e continuidade. Estes termos van estreitamente vencellados a outro valor fundamental, o compromiso. Compromiso coa terra, coa cultura, coa lingua, con nos mesmos. Compromiso colectivo e individual. Desde o Concello de Pontevedra, que segue a convocar este concurso anualmente, concurso que xa comezou a mediados do século XIX e que foi recuperado en 1972 pola Asociación Amigos da Cultura, a cada un de nós que estamos aquí, nesta praza, esta mañá festiva. Nunca tiven ocasión de participar na elaboración dun maio,
pero son parte do seu público fervoroso dende hai máis de 35 anos. É unha das nosas tradicións familiares. Concurso, vermú, e logo na casa, botaron as risas lendo devagariño as coplas ou mesmo cantándoas. Pois meu pai é un deses que non marcha tranquilo da ferrería mentras non as leva todas. Teño a certeza de que a facer patria e a sentirse galego apréndese de neno, participando das tradicións e os costumes e sentindoos como propios. Cada vez que os pais, nais, profesores, profesoras e veciños e veciñas das asociacións culturais encirrades aos vosos rapaces e rapazas a seguir con esta tradición, estades transmitíndolles un feixe de valores: coñecer a natureza, respectala, traballar en equipo, discutir con xeito, criticar con humor retranqueiro e sen ofender, vencer a vergoña, cantar, moverse con ritmo nun escenario, saber gañar e tamén saber perder. Porque neste caso concreto, hoxe, é totalmente certo que o máis importante é participar. Participar da nosa identidade, da nosa cultura. Participar de sermos pontevedreses, críticos e comprometidos. De novo, grazas e tamén moita sorte. Calenda Maia, benvido Maio. Fortísimo aplauso para Astrid Filmeira. Non te vayas todavía, porque pedimos no palco a presencia da concelleira de Festa, Sánchez Ribeiro, que vai facer entrega dun libro e tamén da réplica dun dos mallos. Fortísimo aplauso tamén, Pontevedra. Hai que cantar as manos, que vai ir o vento. Grazas.